Local. Televisión de Cerceda. ¿Qué tal? Saludos, muy buenas tardes, señoras y señores. Voltamos con información esta jornada de miércoles día 18. do mes de maio no que lleximos a falar de temas da actualidade municipal. Comenzando porque este mes, en concreto este Vindeiro Benres, hai contacontos e despois, a finais de mes, teatro musical. Están a tempo a notarse, falaremos delo. Como tamén da festa dos maiores, xa se aproxima, será este Vindeiro sábado e xa está todo preparado con máis de 400 veciños que van a disfrutar dela. Cerceda organiza unha andaina para o vindeiro 4 de xuño, da que se poden xa anotar tamén. Lembramos que a semana pasada se publicaba a listaxe provisional de alumnos admitidos na Escola Infantil Os Pillabán, estamos en tempo de reclamacións. Tamén falaremos da festa do Cochiño, que será o sábado 30 de xullo. Concello de Cerceda xa anunciou a apertura do parque acuático para o 11 de xuño e hoxe, mércoles, se pode doar sangue pola tarde en Asil. Va en cantos deportes, longa fin de semana deportiva, donde hasta onte ainda, ainda houve partidos e competición, saberemos dos resultados dos nosos equipos nesta fin de semana que se prolongou a taxonada de onte. Echaremos co tempo, donde para mañán hai alternancia de nubes e claros e irá subindo pouco a pouco a temperatura de ata finais de semana se prevé que haxa en cercedad, preto de 30 grados ala para o Benres e para o Sábado. Como decíamos o comenzo de informativo, este vindeiro Benres hai contacontos para os máis pequenos da casa en Cerceda. En concreto, será este vindiro Benres 20 de maio ás 5 da tarde na Biblioteca Municipal de Cerceda, donde Marisa Irimia representará Eloísa, unha poetisa. Se trata de un contacontos infantil no que Eloísa que tiña algo que a facía diferente dos demais, que soía só sabía falar en verso. Cando se levantaba, saudaba a súa familia en verso e a familia estaba orgullosa porque tiña unha poetisa na casa, pero fora da casa de Eloisa, tiña problemas pola súa forma de falar. Ese é a sinopsis deste bonito contacontos que se poderá disfrutar este Benres ás 5 da tarde na Biblioteca Municipal de Cerceda a cargo de eh, Marisa. Irimia. Se alguén quer anotarse, é gratuito. Ten que chamar previamente o teléfono do Concello 981 68 50 01, ou a chegarse persoalmente a casa do Concello. E tamén xa anticipamos que o domingo 29 de maio, o último domingo deste mes de maio, haberá tamén para os pequenos da casa, para os máis xóvenes, Teatro Musical, a cargo da Escola Galega de Teatro Musical ca obra Ameiga da Fonte. Será o domingo pola tarde a seis no Auditorio Municipal, o que xa tamén se poden anotar. Estamos na Semana das Letras Galegas, onde celebrábase o Día das Letras Galegas e durante toda esta semana o Concello mantén como a Semana das Letras Galegas e para elo convocou tamén un certamen de fotografía, o segundo certamen de fotografía das letras galegas que se adicou, lembren, a Florencio Delgado Gurriarán. O Concello de Cerceda organiza, como xa dixemos, o segundo certamen de fotografía das letras galegas para este ano, donde a lectura e a natureza van de amán. Poden participar todas as persoas empadroadas no Concello de Cerceda na que deben presentar unha fotografía na que debese ver de xeito claro o libro que se está a leer que sexa en lingua galega e o espacio no que se atopa que este situado no noso concello. Esta imaxe debe ir acompañado cos datos persoais da persoa que aparece na fotografía, nome, apelidos e edade. E, o título da fotografía será unha frase que resuma o motivo da elección do libro e o lugar tamén elexido. Hai que presentar esta fotografía por correo electrónico na dirección cultura arroba cerceda é dende o pasado sábado xa abrigo o plazo que vai a rematar este vindeiro Benres día 20 ás 2 da tarde. O xurado resolverá e dirá o premiado, o vencedor deste certamen o xoves 26 de maio na dirao nos medios de comunicación locais, na radio televisión de Cerceda e tamén nas súas redes sociais, no Facebook e no Instagram. Decir que o gañador ou vencedor se levará como previo un libro, un libro digital e todas as fotografías serán expostas na sa disposición Xosé Neira Vilas. Cambiamos de tema, falamos da festa dos maiores de Cerceda, porque xa se aproxima a data, é este próximo sábado, donde máis de 400 persoas do noso Concello están anotadas para este vindeiro sábado 21 para disfrutar da festa dos maiores de Cerceda, que volverá a facerse na Polideportiva de Limeisa, no Piñeiro, en Cerceda. Dous anos sin poder realizala, volvese a normalidade. O prazo aínda sigue aberto por se alguén quere aínda anotarse. Estaría a tempo chamando o teléfono de Servicios Sociais 981 68 68. Tan só despois o día da festa, coa presentar o DNI, será suficiente. As portas abrirán ás 12 do mediodía, actuará nova xuntanza para amenizar a apertura e para o xantar dirixiránse sobre a unha e media hacia a polideportiva para as dúas realizar ou xa disfrutar do xantar. Eh, o remate do mismo, na hora do café, pois estará a humorista María da Pontraga e despois pola tarde haberá música co dúo Caramelo. Cambiamos de tema. O Concello de Cerceda organiza para o próximo día 4 de xuño unha andaina. Unha andaina cunha, con un percorrido de 8 km que arrancará dende o paseo fluvial do Acevedo, preto do Acapar, sobre as 9 e media da mañán, e logo comenzará a través do xardín botánico, o rego do Acevedo, percorrerá a senda próxima ao río, Porto -Río, ata chegar á área creativa de Portobrea, en Queixas. As persoas interesadas poderán inscribirse a partir, ou xa se poden inscribir a partir de hoxe e ata o día 3 de xuño. Dende hoxe ata o 3 de xuño xa se poden inscribir nas oficinas municipais, na planta baixa ou a través do teléfono 981 68 50 01. Poden inscribirse polas mañáns e unha actividade gratuita. Tamén xes falamos, en este caso, de, cambiando de tema, falamos de esa listaxe provisional de alumnos admitidos na Escola Infantil Os Pillabans. A pasada semana, unha vez que rematou xa o plazo de solicitude, pois se publicou a listaxe definitiva na Escola Infantil Os Pillabans para o o curso 2022-2023, que ademais, en Galicia, así o anunciou a xunta, vai a ser gratuita, vai a ser gratuito para todos. Estas solicitudes foron baremadas de acordo co est, eh, regulamento establecido e decir que eh, só so dúas persoas quedarán en listaxe de espera. Agora, as persoas interesadas teñen ata o día 3 de xuño para presentar reclamacións que consideren oportunas. Decir que na unidade de atención de 0 a 2 anos xa non queda libre ningunha plaza pola mañán, pero si sí pola tarde. Así, no resto de unidades, ata os 3 anos, hai son prazas libres pola tarde en calquera das unidades. Pola mañan, están todas completas e quedaron dúas persoas en listaxe de espera. Se si queren ter máis información, poden dirixirse aos Servicios Sociais do Concello, na terceira planta da Casa Consistorial, ou por teléfono, no 981 68 60 68. Seguimos a falar de festas. O Concello de Cerceda tamén xa ten preparada a festa do Cochiño, que se vai a celebrar o sábado, 30 de xullo. O sábado 30 de xullo retoma tamén a festa do coxiño, do cochiño, unha festa multitudinaria que durante moito tempo pois congregou a moita xente no recinto do ACB, do redor do parque acuático. A partir das 12 de mediodía, o recinto do parque acuático acollerá a festa do cochiño o 30 de xullo. Nesta edición, que vamos que vamos que iban xa pola 23ª edición, Volverán, como xa saben, a degustación gastronómicas e a actuacións musicais, entre elas as orquestas Olympus e Satélite. Da festa do Cochiño, así como tamén da festa dos Mayores e das comisións de festas, nos falou o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. Con respecto á festa dos maiores, moi ilusionados tamén. Eu, por suposto, que vou estar desexando que, que todo saia ben, Pero bueno, sabendo nas mans de de quen está, estou absolutamente convencido de que vai ser un éxito tamén. Hai que ter precaución, lógicamente, aínda está a COVID presente, a xente pois é, é libre de facer o que considere. Eu desde logo vou estar. Espero tamén que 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 moitas persoas decidan estar presentes, pero... Máis de 400, alcalde, que xa nas sí. últimas non se chegar a esa cifra. É moi importante, como digo, a, a, a precaución e o feito de, de estar vacinados, non? Eu fun, dentro do momento en que vacinaron a xente, moi partidario de, de que se puxera a vacina. Ao principio tiña as minhas desconfianzas, teño que decirlo con total franqueza, pero fun partidario, ao igual que unha vez que precisamente estamos pasando por esa trance da vacina, estamos facendo pasar a xente de todas as franxas de idade, son partidario de que se normalicen as actividades, sempre baixo a responsabilidade de cada quen, E confío e teño fé en que todo vai sair ben e que vai ser un día moi agradable para todos e todos. Ademais do resto das festas de cada unha das parroquias, temos, dende o de, de, de Concello, a festa do Cochiño, que xa ten data e xa sabemos algo máis, non? Si, sí, coas arquestas, Olympus e satélites, e cun modus operandi, operandi moi semellante ao de outros anos. Coas comisións seguiremos colaborando como foi ata este momento. Ben, pois continuamos co informativo despois de falar de festas falamos agora da apertura do parque acuático porque volve de novo a funcionar con normalidade este ano si o parque acuático de Cerceda e vai a ser o 11 de xuño cando abra o parque acuático 11 de xuño e a O peche este previsto, está previsto para o 11 de setembro. Apertura 11 de xuño e 11 de setembro. O horario voltará a ser polas mañáns, se abrirá ás 11 e media, estará aberto ata ás 8 da tarde. Lembrar que os usuarios poden mercar as súas entradas e así o desexan a través de internet nos seus fogares na página web www.acuaparcerceda.es. Son 35.000 metros cadrados que permitirán unha capacidade para 6.000 persoas nos anos pasados, lembre, dous veráns con pandemia, se impediu abrir con normalidade. Agora se pretende que volva a funcionar na súa plenitude. Falamos tamén de doación de sangue, porque eh, hoxe, mércores, día da se pode doar sangue na silva. Os que nos sigan o informativo do mediodía están a tempo, porque estará incluso no informativo da noite tamén se poden achegar a talí, porque o autocar blanco do Centro de Transfusións de Sangue de Galicia, agora a dos, Estará toda, tarde, no, toda a tarde no campo da feira da Silva, dende as 4 atas 9. De 4 a 9 se pode doar sangue en a Silva, hoxe, mércores, día da zaoito. Pois nos imos cos deportes. Unha longa fin de semana, donde hubo partidos venres, eh, sábado, domingo, incluso onte martes festivo tamén hubo encontros. Imos a comenzar pola segunda categoría Galicia, donde temos o queixas inmerso na loita polo ascenso, un queixas que de cinco partidos gañou 4, só perdeu un, e aínda así, a expensas de rematar de que só queda un partido, o queixas ah, pues, non depende de si, aínda que ten posibilidades de ascenso. A victoria deste de pasado fin de semana de Queixas 2, Oza Juvenil un, Queixas 2, Oza Juvenil un, con moitísima emoción. A victoria chegou merced a un penalti casi que no tempo de desconto que se encargou de convertir. Antón, que nos sigan a través da televisión, poden ver ese penalti que lle deu os tres puntos o Queixas na loita polo ascenso. O partido Queixas 2, Oza Juvenil 1, comenzaba por diante. O Queixas, con tanto de Carlos, Oza Juvenil empataba e cando chegaba xa ao remate do encontro, prácticamente no desconto, penalti a favor do Queixas que convertía Antón e lle daba a victoria, os tres puntos o queixas que sigue inmerso nesa loita polo ascenso. Queda pendente un encontro para rematar esta fase de ascenso. O queixas é terceiro, ten o ascenso moi preto, a tan só un punto, dous puntos, terá que vencer no seu último partido e esperar a e algún dos outros resultados lle favorezca para subir de categoría. Magnífica fase de ascenso que está facendo o Queixas. Por súa parte, o San Martiño na loita por non descender perdía na casa. San Martiño un Olímpico B5. O tanto de José do San Martiño non serviu para ni siquiera empatar o partido se disputou o pasado Benres, Usa Martiño, donde aínda de quedan tres xornadas, aínda ten posibilidades de manter a categoría Nos vimos a terceira Galicia, que o Atlético Cercedense está inmerso na fase de ascenso e conseguía unha clara e ampla victoria nesta fin de semana Atlético Cercedense, 8 a Aranga cero. Tantos dous para Joel, un para Cayetano, outro para Carlos, para Nuno, para Alejandro, para Ángel e para Bruno. Unha victoria que fai que o Atlético cercedense caindo. Ainda quedan tres xornadas para rematar esta fase de ascenso, encabeza a clasificación e toda apunta que entre el, o Atlético cercedense e o Marino de Mera se van a disputar ese ascenso. Un marino que será o próximo rival do Atlético Cercedense a domicilio. Un Atlético Cercedense que onte tamén xogaba a Copa da Coruña e quedaba eliminado por 4 a 5. Atlético Cercedense 4, Avellá 5. Lembren ademais que o Atlético Cercedense xogou con moitos xovenís. E de xoveniles falamos porque os xoveniles comenzaban a Copa Nesta fin de semana e o resultado foi de Atlético Cercedense 7 Curtis 3. Primeiro encontro de Copa, Atlético Cercedense 7, Curtis 3, tantos do Atlético Cercedense, 4 para Ismael, outro para Kilian, outro para Iván e outro para Alejandro. Os cadetes do Atlético Cercedense foi unha magua, non poideron vencer no seu encontro último e quedaba a posibilidade de ascender. No caso de Victoria, xogaban o playoff de ascenso. Non foi así e caeron derrotados na casa. Atlético Cercedense 3, brexo Lema 5, e o brexo Lema quen se mete nesa fase de ascenso. Os tantos do Atlético Cercedense, dous para Marc, outro para Samuel, e o final pola mínima, por tan só un punto dous, quedaron fora da fase de ascenso. tamén boa temporada dos cadetes do Atlético Cercedense. E eh, decir que e eh, os infantís tamén xogaban o seu primeiro partido de promoción de ascenso, o equipo infantil que si sí, se clasificou esta fin de semana, xogaba o seu primeiro partido de promoción de ascenso. O resultado foi de Atlético Cercedense 0, Sada 2. Derrota no seu primeiro encontro nesta promoción de ascenso, que terán que xogar tamén contra o Silva e Unión Campestre. Os Alevins na Copa, Cercedense 3, Orzán 4 e os Benxamíns. Tamén na copa Bisantoña 1 Atlético Cercedense 2. Tamén xogaban outro encontro, onte Atlético Cercedense 1 Cristo Rei B 1. No fútbol de veteranos, na primeira división de veteranos, na liga de ascenso a división de honra, Cerceda 3 Cedeira 1, primeira victoria do Cerceda, Cerceda 3 Cedeira 1 xogado na xornada de onte pola tarde no campo de Orellán non me son do Vento, mentras que na terceira división, Carnoedo 3, Rodís 2 e San Martiño 3, Maniños 1. Victoria para o equipo de a Silva. Pois así pechamos os deportes e xa encaramos a fin de semana que ven deportiva. A partir de mañan xa saberemos os emparellamentos. Rematamos co tempo. As altas presións localizaránse durante mañán o norte da península ibérica, polo que mañán teremos máis estabilidade e os teus presentarán nubes de tipo medio e alto que non impedirán en xeral o paso do sol. As temperaturas Pois irán subindo pouco a pouco as mínimas descenderán, pero as máximas ascenderán e irán ascendendo así pouco a pouco, como decíamos ata chegar a fin de semana que ven a incluso venres con temperaturas rondando os 30 grados aquí en Cerceda. Os ventos sopran de nordés no terzo no pola tarde con brisas costeiras nas rías baixas. Pois co tempo rematamos o informativo nesta xornada de Mércores. Mañán xoves voltamos. Saúdos na radio está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos. Na televisión está Manuel Eirís. En a redacción en queñes falou Manuel Ángel Villa. Esfuiten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.